ano de intensa actividade, tanto feiral como deportiva e incluso sanitaria. Quixemos presentar a memoria do pasado ano antes de rematar o primeiro semestre do ano e por iso estamos agora aí. Dende o 1 de xaneiro de 2025 e ata o día de hoxe, Expourense tivo algún tipo de actividade cada semana. Feiras, competicións deportivas, actos institucionales organizados por terceiros, actividades formativas propias, etc. A pasada fin de semana, Expourense convirtiuse nunha cancha polideportiva. Mañán, neste hall principal, acolle o Simposio Internacional sobre Enerxías Renovables e a vindeira semana celebramos a 11ª edición de Ourense Vinis Terrai. Contolles todo isto para que poidan comprobar que en Expourense non se para nunca e que temos unhas instalacións versátiles que nos permiten organizar e celebrar todo tipo de eventos. Este recinto está aberto sempre e a completa disposición da sociedade ourensá, así que lles pedimos que nos sigan tendo en conta para os seus eventos. Expourense es una herramienta muy buena. Cuando digo una herramienta muy buena, en el sentido de que es un ejemplo de colaboración público-privada de primer orden. Lo estamos haciendo así a lo largo de Galicia, en un montón de actividades, a través de sociedades con Xunta, a través de Impulsa, a través de un montón de iniciativas, porque confiamos en que la iniciativa público-privada pues es un éxito, es una garantía de que los proyectos van a estar muy bien gestionados y desde luego pues se cuentan con todos los apoyos, ¿no? Quero tamén agradecer a presencia de todos ustedes neste acto, no que queda patente que Expourense é a casa de todos. Un espazo de colaboración público-privada no que todos temos o mesmo objetivo, o desenvolvemento socioeconómico de Galicia en xeral e da nosa provincia de Ourense en particular. Neste caso, un recinto como Expourense fai unha ampla actividades, unha cantidade interminable de actividades que se foron incrementando ao longo dos anos, pois é importante facer balance que todos poidamos ver, porque hai que pararse e facer balance tamén que sirve, non, para mellorar, por suposto. E dentro da Diputación de Ourense, por suposto, reafirmar o apoio a Expourense, leva estado aquí dende o principio e continuará. Miramos cara ao ano pasado e vemos que esta fundación cumpriu os seus objetivos. Como xa se comentou antes, a actividade de Expourense no 2024 xirou sobre tres eixos: a feiral, a deportiva e a sanitaria, que conlevaron que este recinto registrase neste último ano máis de 142.000 visitas. É un placer, precisamente, Rogelio, estar en casa. E non digo en casa por estar en Ourense, o onde eu resido, sino por estar en esta casa que eu creo que é un denominador común nas miñas intervencións públicas aquí en Expourense, porque é un evento, un lugar no que nos reunimos, un exemplo de unión, de cooperación interinstitucional, de colaboración pública-privada e por nivel de participación. Un nivel de participación que se pode ver en todas as memorias, en todas as fotos que están nesta memoria, e é un exemplo a seguir de cooperación interinstitucional.